Manu e eu nos coñecemos porque el contratoume a mí para a súa orquesta. Eu necesitaba unha cantante e ela quedou un pouquiño sin traballo. Chamoume el buscando cantante e dixelle, bueno, pois quedamos para a entrevista. O meu primeiro contacto con el foi telefónico. Eu imagineime un home pois maior, quedei con el para hacer o trato laboral e cando vin baixar do coche quedeime sorprendida. Dios, pois non é un vello, é un chavaliño xoven, mira que guapo é. A primeira impresión que tiven cando coñecín a Tania, a verdade que me sorprendeu, pero para ben, porque non me imaginaba tampouco que fose pois tan bonita, a verdad. Despois de cerrar o trato, empezamos a ser unha relación de xefe empleada, nada máis. E non vía nel máis alá. Cando coñecín a Tania eu tiña parella, entón obviamente non a vin con outros ollos, non? Eu estaba solteira. Foi moi sinxelo a hora de poder traballar con ela porque non me deu ningún tipo de problema e ademais que, bueno, tiñamos unha relación laboral xefe-empregado fantástica. El empezou a facer cousas que xa me chamaban a atención. El chamábame todos os días cando viñamos de traballar. Hola, que tal estás, Tania, como chegaste? Eu, ben, cheguei ben. A mí dábame sospechar. Pareceme raro que un xefe a mí me chave para preguntar se cheguei ben ou non cheguei. O sea, nunca me pasou. Quería saber que ela de alguna maneira estuvera ben, non sei por qué, pero había algo dentro de min que o facía inconscientemente. Cando pasas a prácticamente o Bran, a miña relación termínase coa parella que estou, entón, así, con moito desparpajo, un día entro no camerino e digo, bueno, pois a partir de agora que sepades que estou solteiro. Entón, eu, co cachonda mental que son, porque sempre estou así, dime a volta coa roupa na man e dixenlle, pois eu tamén. O sea, eu tamén estou solteira, son unha muller traballadora, sei planchar, sei facer de comer, unha muller da miña casa, que máis queres? E dixen, esta por que me di isto? A partir de aí, fíxome como a bombilla así, plin, dixen, bueno, está solteiro, un home guapo, un home tranquilo. E despois, pouco a pouco, obviamente, empecé a me interesar un pouquiño máis por ela. El xa empezaba a chamarme, a invitarme a tomar un cafeciño. Empezamos a mirarnos de outra maneira. Tania e eu levámonos 10 anos de diferencia. A diferencia de idade, no momento, custoume un pouquiño aceptalo. O único que me daba medo era que ela non me pudera entender. Para mí nunca foi un problema. Eu sempre dicía, eu quero un home que me leve anos, o sea, tampouco 20. Sorprendeume impresionantemente, pero para ben, porque ao final é a muller da miña vida.